Ola a todos. Imaginadesvos vivindo nunha cidade onde viven 20 millóns de persoas? Sí, a verdade é que é bastante difícil de imaginar. Pero esta é a realidade na que viven, soñan, traballan, cantan e bailan os galegos que están aquí en São Paulo, en Brasil. São Paulo é un dos centros financeiros máis importantes do mundo, pero é tamén a cidade de Brasil a que emigraron máis galegos. Sempre fomos ben recibidos. Isto debe ser porque São Paulo é como un enorme puzzle feito con peciñas de todos os países do planeta. Pero tamén é certo que, tras a crise do ano 29, o goberno brasileiro restringiu a entrada e a estadía de inmigrantes, tamén a dos galegos. Daquela o país non ía ben, e claro, aqueles galegos que axudaran a levantar a economía, aqueles emigrantes que axudaran a levantar a economía, pois empezaban a ser como unha carga. Algo parecido ao que está ocorrendo agora mesmo en Europa. En fin, o caso é que daquela moitos galegos foron expulsados. Outros decidiron marchar eles por o seu propio pé e outros decidiron quedar. Os que quedaron eran homes e mulleres fortes, como a Dolores da Parte, por exemplo, que é unha muller que leva moitos anos traballando pola música, pola cultura, pola lingua galega, para que todo isto continue vivo para as seguintes xeracións. Xeracións como a de seu sobrinho Fernando, que é un gaiteiro un pouco galego, un pouco indígena, un pouco brasileiro. Con eles imos intentar descubrir a esencia desta cidade diferente. E imos intentar tamén buscar o repenique dunha muiñeira polo medio destes enormes rañaceos. Eu acho que vai ser un programa moito bonito e moito bon. Vos veredes. Desde un piso 42, así é como vemos São Paulo. Realmente impresiona, ata onde che dá a vista só hai rañaceos. São Paulo non é unha cidade, é unha inmensa metrópole de aceiro e cristal. Con máis de 20 millóns de habitantes, 6 millóns de coches e unha das maiores flotas de helicópteros do planeta. Porque aquí é máis doado andar polo aire que pola rúa. Hai moitísima xente, moitos atascos, hai moito de todo. E o que non hai, impórtase ou fabrícase ou directamente invéntase. Para facérmonos unha idea, nalgúns dos barrios de São Paulo vive máis xente que en toda Galicia. As rúas son un permanente fervedoiro. E xa debía ser unha cidade movida cando chegaron os primeiros galegos a finais do século XIX. Claro que desde aquela xa choveu e os emigrantes aquí pasaron por todo, polo bo e polo malo. Pero nunca perderon a súa cultura e a súa identidade. Iso percíbese moi ben no centro hispano-brasileiro. Aquí a música segue soando espontánea e alegre. E a través do grupo Lembranzas e Agarimo, traballan desde hai décadas para seguir manténdoa. Apréndenlles os nenos, ensinanlle as novas xeracións bailes e melodías que sen carballeiras en pulpeiras, aquí, no medio e medio do asfalto, teñen o mesmo sabor e o mesmo sentimento que na mesmísima romería de San Campio. Digades que esta imaxe non é impagable. Os rañaceos de São Paulo de fondo, unha peza recollida nunha aldea galega soando, interpretada polos maiores que un día emigraron, e bailada por mozos brasileiros que son a imaxe máis evidente da mestizaxe cultural. Bailan, iso sí, con outro acento, con outro xeito. As mulleres ca cabeza erguida porque din que non queren mostrar ningún tipo de sumisión, e os homes con alegría e con un punto exótico maravilloso. Si ata parece que temos o mesmísimo Che bailando unha jota, é ou non é alucinante?
Paulo foi durante moitos anos un territorio convulso, de loitas e conquistas. Todo comezou aquí. Este é o primeiro edificio que se construíu na colonia no século XVI. Era unha escola creada polos xesuítas, que chegaran aquí co obxectivo de cristianizar os indíxenas. Aquel São Paulo primixenio era un lugar inhóspito, selvático. Un lugar temido polos colonos portugueses e unha das colonias máis pobres daquel Brasil que aínda tiña enormes territorios virxes. Agora, no século XXI, São Paulo segue sendo unha selva, pero de formigón, cristal e miles de antenas. E aquel lugar que os indíxenas defendían case cas mans é agora a cidade máis rica da América Latina e a quinta cidade máis poboada do mundo. Realmente é impactante pensar que en apenas 500 anos daquela pequena escola dos xesuítas xurdira esta inmensa cidade apabullante, enorme, que nunca acaba. Cando cheguei eu no 57, dicía yo, mira, jolín, que é isto? Nunca tiña visto unha cousa semejante igual. Que te chamaba a atención? Pois miraba e dicía, que cosa fantástica, como son as Américas, tiñan razón os nosos escritores. São Paulo moito grande, moito rico e moi traballador. Sí, hoxe pillamos algúns paulistas correndo e disfrutando do tempo de lecer, pero non é fácil. Non, aos domingos. O paulista se levanta ás 5 da mañán, ás 6 sale para traballar e regresa ás 9 desde a noite. Que vida tan bonita! E a samba para cando queda. O paulista é amigo. Cando faces un amigo brasileiro paulista, ele é amigo para a vida toda. É leal, é leal. Aunque son un poquinho desconfiados tamén no empezo, mas depois non. Como os galegos. É claro, claro, como por eso nos adaptamos tamén aquí, ¿no? Nos adaptamos precioso. E nos reciben de brazos abiertos. ¿Sí? Son moi cariñosos, son gentiles, é xente moi boa. Son guapos? Sí, a muller brasileira é moi charmosa. Sí, señora, elegantísima. Sempre estará con as uñas feitas, un labio pintado. Pintado e un tacón posto. Principalmente un calor que vai. Vai a favor, un tacón, o charme, e dale pa aquí e dale pa lá. Como chamadas presumidas como é? Como dicías antes, como se de presumidas? Son moi charmosas. Charmosas. Son moi charmosas. E os paulistas? Porque houve moito paulista de outros claros que non ten nada que ver cos do norte. Non. Os paulistas tamén son un pouco máis reservados, non son tan atirados como os cariocas, nin como os baianos. Mas sí, son máis serios, máis concentrados, un pouco máis preocupados con o seu traballo. O traballo en São Paulo é unha relixión. O ritmo é frenético, non hai horas. A xornada mídese en volume de vendas e en porcentaxes de productividade. Na Avenida Paulista a xente anda con paso acelerado, cada un o seu. Capitalismo puro. Cada día marca novos obxectivos e se non se cumplen, quedan para a noite. E aínda na escuridade, São Paulo brilla, vólvese de cor plata, ata parece que respira. Pero dura pouco. Ás 5 da mañá, un novo día, os paulistas volven ao traballo. E os galegos, como nos adaptamos a isto? Pois perfectamente, porque se se trata de traballar, xa sabedes que case sempre temos moi boa fama. A mí con 23 anos me chamaban de señor, no traballo, en todo quanto era lugar. Entón, fiz amizade, e o español, máis o galego, principalmente, sempre foi moito respeitado aquí, até hoxe. Eu viña en solo, non tiña amigos, non tiña parentes, non tiña nada. Mas me acostumbrei, me adaptei, e hoxe eu me sinto ben. A miña filla vive na España, que naceu aquí, tiña un neto, que é que eu vá para lá? Eu non quero ir. E quando eu saí de lá, a coisa não estava muito boa na Espanha, mas eu, se puser na balança, eu gostaria mais de estar lá do que aqui. Uma das coisas que eu noto mais falta de lá são as comidas. As daqui gosto da feijoada, mas... A feijoada, ainda não vos falamos dela. É um prato típico do Brasil, co que, por certo, nos recibiron o equipo de Alalá no Centro Hispano-Brasileiro. A base son os feixóns como pequenas favas negras. Está boísima. Xa vedes que non quedou nada. Pero o mellor foi a sobremesa, porque puidemos conversar con estes galegos que foron chegando a São Paulo ata a década dos 60. Falaronnos das moitas actividades culturais que organizan aquí, e que boa parte da culpa a ten Marida Parte, a presidenta do centro e directora do grupo de baile.
E contáronos tamén que despois do duro traballo seguen xuntándose nas fins de semana para falar e para armar festas como esta, que son a mellor terapia de relaxación do mundo. E antes de vir, alá na Coruña, vivías na Coruña, Coruña? Coruña, Coruña, Monte Alto, calle Adelaida Muro 31 Bajo, mi abuela, la señora Celia, tenía unha frutería. Levo na, no corazón e na alma a Torre de Hércules. É realmente un desafío para pa a imaginación nuestra. E de vez en cando plántala no medio de São Paulo. Ah, ¿no? Sí, imagino, lo que nos falta a nosotros en São Paulo, el mar. Ay, amigo, el mar, el mar. Porque yo soy, como nací na Coruña, sou mariñeira. Mar é o que máis sinto falta. E a última imaxe que che quedou cando viñeches con 10 anos, cale? Que ve unha nena de 10 anos cando se despide do lugar no que vive até ese momento, no que naceu? Unha incógnita, unha tristeza así, tristeza e felicidade. Felicidade porque iba a encontrar a mis padres e tristeza porque non sabía o que... Non sabía, unha incógnita, será que vou gostar? Deixaba meus amigos, deixaba a miña avoa, deixaba a miña familia, deixaba a miña terra. Vivir na Coruña, que bonito, eh? Acorda, isto canta un poquinho, sí. Andar de parranda e dormir de pé. E dormir de pé, dormir de pé, vivir na Coruña, que bonito, Dolores emocionábase ao falar da avoa e daquela Coruña que tivo que deixar cando era unha nena. Porque algo lle quedou atrás, algún anaco do seu corazón que aínda segue en Monte Alto. Pero o resto teno aquí, en São Paulo, e desde aquí traballa incansablemente para que a cultura e o sentir galego non se perdan entre os rañaceos. Aprendeulle a centos de nenos a bailar, ensinoulles que teñen que facelo con orgullo. Converteuse na primeira presidenta dun centro galego, axudou a levantalo cando as cousas non ían ben e converteu non nesto que agora vemos. Levoulle moitas horas de esforzo, pero aínda lle quedou tempo para escribir dos sentimentos de Galicia. Por todo iso, levou varios galardóns, entre eles a medalla Castelao, aínda que para ela o mellor premio é ver a estes rapaces e comprobar que a música continúa. Se agora en Europa nos resulta difícil afrontar as chegadas masivas de inmigrantes, quizáis deberíamos pensar que antes foron outros os que tiveron ese problema. Esta é a hospedería de inmigrantes de São Paulo. Ata aquí chegaban cada día os trens que viñan desde o Porto de Santos cargados de inmigrantes de todo o mundo, tamén había galegos. Meu pai sempre me dizia, meu filho tome cuidado, quando eu penso no futuro, não esqueço meu passado. A principios do século XX, milleiros de persoas procedentes de todos os lugares chegaban ata aquí, moito soco que tiñan posto. Atendíanos e dábanlles as chamadas cartas de permanencia, algo así como os papéis de agora. Despois esperaban a que a axencia de colocación lles buscase traballo. Houbo anos nos que este lugar estaba tan saturado que só podían quedar 6 días como máximo. Cantas historias se vería aquí dentro, nesta hospedería, Jesús? Ah, sí, moita. É, porque aquí viña todos, non? Antigamente, os que viñan se tornaban unha familia.
né? Os, conhecia, bom, ele que é de Coruña, outro que é de Lugo, outro não sei o que lá, se conhecia, mas se tornava uma família porque não tínhamos outros parentes, então aqueles faziam uma família que a gente tem amizade de 40, né, 40 e picos anos assim, de amizade. Uma das coisas mais bonitas de Helena e de Jesus é a sua história de amor particular. Helena Risse. Por que eles conheceram-se precisamente no centro galego? Bailando, conta-me isto. Mais ou menos assim, não. A gente se conheceu assim, eu conheci os pais deles, sim, porque a gente vivia cerca, né? Então a gente tinha assim... A ti já ia botar a seu olho. Não, tínhamos uma amizade de muitos anos, assim, uma amizade. E, não sei, passado anos, aí que surgiu o namoro que nem fala aqui, o casamento. Mas assim, a gente tinha amizade, meus pais com os pais dele, com ele, com a irmã, tínhamos amizade assim, a família. Vocês estão descontentos aqui em São Paulo? Estamos, porque é uma cidade onde que tem oportunidade para todos. Apesar que o país não, né, hoje está passando também pela crise mundial, tem desemprego também, está começando a vida do desemprego, mas quem tem um bom emprego é que vive bem também. E como são os paulistas, Helena? Bom, aqui os paulistas são acolhedores, eu tenho uma filha paulista e, por falar assim em tradições, a minha filha baila, toca um pouco a gaita, toca um pouco a pandeireta, ela segue, né, as nossas tradições. Helena, eu creio que é meio paulista, Jesus. Sim. Hasta se lhe puxeram assim os olhinhos do cor dos paulistas. É assim. Não. Sim ou não? Uma cor de pele, uns olhos, assim, muito paulista. Não, eu sou morena, aquela morena, não. Sou galeguinha também, sou galeguinha, mas se volves para lá, eres um imigrante também. É chegar a brasileira tá. É ser imigrante duas vezes? Imigrante lá, imigrante aqui. Se chegas lá, te chamam, ai, a brasileira chegou, não é verdade? Olinhas vêm e vão. Não te vais a Riancheira, que te vas a marear. Helena e Jesús son dúas pezas máis neste inmenso puzzle co que se foi formando a sociedade de São Paulo, unha sociedade aberta e acolledora. O barrio da Liberdade é un exemplo perfecto. Estamos no barrio oriental, de feito aquí é onde viven máis xaponeses fora do Xapón. Pero claro, ao mesmo tempo, São Paulo tamén é un lugar onde viven máis italianos fora de Italia e de libaneses fora do Líbano, así que a mestura é inevitable. Ainda que tamén é certo que os emigrantes de cada nacionalidade sempre intentaron xuntarse por barrios. Quizáis fose porque o feito de ter veciños que falen a túa lingua axuda a non sentirte minúsculo. Entre tantos millóns de persoas, un corre o risco de diluirse, a non ser que sexas forte como a Rosa, que veu desde Soutelo de Montes e traballou como comerciante de compraventa con todo tipo de persoas. É que São Paulo son moitas cidades. Aquí hai un pouco de París, un pouco de Japón, un pouco de China. Un mundo. Eso non é unha cidade, este é un mundo. Un pouco do mundo. Explica a xente que nos está vendo en Galicia que é isto que estamos vendo aquí detrás. Onde estamos? Nós estamos na Liberdade, centro da cidade de São Paulo, onde, onde tem máis japoneses, onde a colónia japonesa se concentra. Bueno, como se vive no medio de toda esta mistura? Porque ti, eu sei que traballaches, porque ti veches e tes negocios. Vive-se no medio desa mistura toda moi ben. São Paulo, o brasileiro, ten esa facilidade de darse, de comunicarse, de ser amigo. É uma das coisas que a mim me encanta nessa parte, o brasileiro. Porque o saltinho de Soutelo de Montes, é, que é de onde saiu Rosa. Desistindo. Ata um anaquinha de Japão. Às vezes eu falo assim, será que eu saí daquela aldeia de 30 vizinhos hoje com 5? Mas é essa saída, essa imigração que faz com que te transforme numa pessoa do mundo. Isso nós sentimos. E agora estás contenta aqui ou queres volver? Rosa, eu pergunto-lo a todos porque... Ah, mira, é todo imigrante, ele vive aqui e lá. Se pudesse estar aqui 6 meses, 6 meses lá, estaria. Hoje não dá para viver lá porque tem os filhos, os netos, que te prendem, que não te deixam.
Vas lá tamén, estás ben os primeiros meses, mas depois tamén xa comezas a recordar os que están aquí. Entón, é moi difícil. O emigrante, quando sale da súa terra, xamais ele se sente ben, ou se sente brasileiro, ou se sente galego, espanhol, fora da terra. Empezas a ter como dous corazóns? Dous corazóns dividido ao medio. Dividido ao medio, totalmente. Ai, gústame moito, porque Rosa emociona se cando fala. Pero si isto é moi bonito, mira, Rosa. Me emociono hasta hoxe da despedida que eu fixo da miña aldea. Da tua aldea. Vendo a estroita no río, falando adiós pa todo, pa las plantas, pa todo. Viva Cruña, viva Lugo, viva Orense, Pontevedra. Viva Cruña, viva Lugo, viva Orense, Pontevedra. Viva nosa nai Galicia, viva nosa nai Galicia, viva música galega. Ai, la, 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 ai, la, la, ai, la, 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 la. Solo voy con mi pena, sola va mi condena, correré mi destino para burlar la ley, perdido en el corazón de la grande Babilón, me dice en el clandestino por no llevar papel, pa una ciudad del norte. Nas crises económicas como a que temos agora, os primeiros que parecen sobrar son normalmente os inmigrantes. A crise que viviu Brasil nos anos 30 é exemplo disto. O goberno de Getúlio Vargas restringira daquela a entrada de emigrantes. En un só iso, moitos galegos foron repatriados. Daquela éramos nós os que precisábamos os papéis. Foron anos duros, quizáis os peores para os emigrados en Brasil. Décadas despois, os netos daqueles galegos que permaneceron en São Paulo son cidadáns brasileiros de pleno dereito, os que xa ninguén pode nin quere expulsar. Foron nenos que medraron como a Fernando da Parte entre dúas realidades. El herdou os rasgos indíxenas de súa aboa, de Pernambuco, pero a sensibilidade para emocionarnos tocando un alalá é de seu abó, da Estrada. Ten o encanto dos brasileiros, pero a constancia de seus pais, dous emigrantes que cumpriron o soño de ter un fillo economista. Ser emigrante nunca foi fácil. Non. Ser fillo de emigrante non sei se é un pouquiño máis fácil. Creo, non sei. non teño como comparar, pero creo que o ser emigrante é máis chocante porque sais dali, unha man na frente e outra atrás. Chegas a unha terra que non coñeces a nadie. Tens que traballar e facer a vida. Non é fácil. Ir á universidade. Ese é quizás unha das teimas que teñen os emigrantes que viñeron a São Paulo, eu creo que a todas partes do mundo, para os seus fillos. Era unha cousa así, o traballo e o estudio. E esa parte do estudio, aquí, polo menos de São Paulo, que vexo, os pais daban caña para que os fillos estudiaran, tuvieran un futuro mellor, e hoxe é verdade que hai moitos que ocupan postos en bancos, son periodistas. Cando viñas a estudiar aquí, viñas en tren. Sí, tren. A que hora te levantabas para ir a estudiar a Universidade de São Paulo? Pero non estudiaba pola mañá. Ah, non? Cando estudiaba? Pola noite. Pola noite. Estudiaba, entrabas
entrava às 7:30 e saía às 11. Havia classe pela noite? Sim. Sim. Aqui estudamos pela noite. Os que têm encartos estudam pela manhã, os que não têm, pela noite, porque têm que trabalhar pelo dia. E era o meu caso, porque não tinha encartos, então. Fernando é, como vos diría, unha persoa moi especial. Guiou-nos nunha das cidades máis estresantes do mundo, onde o tempo se pelexa constantemente cos atascos sen perder a súa permanente amabilidade. Restoulle horas ao sono e multiplicounas no traballo para axudarnos a nós a facer este esbozo do inmenso São Paulo. Falounos da historia, da situación económica, de como se vive e ata nos levou a comer as mellores pizzerías do mundo, que din que son as daqui. Falounos do São Paulo da súa nenez, cando traballaba axudándolle a seus pais e dos primeiros encontros ca música galega. Foi bailando en lembranzas. Bailas desde, bueno, por lo menos baila galego desde que tens 7 anos. Eso. Eso, de... E como foi ese primeiro contacto? Como recordas? Ah, recordo moi vagamente que era o sobrinho da directora, ¿no? Entonces los tíos, todos me brincaban conmigo. Me recuerdo que de las tías, ¿no? Que bailaban junto conmigo, ¿no? Porque había todos los rollitos con las tías y tal. Era una época boa. Creo que che pode traer a un neno de 10 anos para tocar a gaita en São Paulo. Bueno, naquela época tiña os máis velhos, porque na nosa cabeça, que era como tinha 10 anos, tinha 5, tinha 7, a palavra Galícia. Galícia, e que tínhamos Galícia com uma coisa enorme, porque depois vês que são 300, caralho, que são 300 quilômetros de ali, 300 de aqui, e que para nós outros é maior que isso. Qual é o conceito de um neno de essa idade, quando lhe explicam que é Galícia, como é? Te diz-me que é mais grande, mas o que mais? É uma... o verde... É a gaita, é o verde, é o mar, as comidas, é a cultura, é isso que vemos. Um paraíso, vá, um paraíso. Assim que descrevo, era um paraíso para nós. A gaita para mim foi que deu-me a oportunidade de conhecer várias, fazer muitos amigos, conhecer vários sítios. Então é uma nave que me leva a muitos sítios. Veo así de esta manera. ¿Sí? Sí. Cuando tocas ahí te viajas. Lévate. Eso. Din que en São Paulo un pode atopar de todo. Pero quizáis o máis difícil é atoparse a un mesmo e manter esa identidade nunha cidade chea de emigrantes. Fernando teno claro. Nin vivir aquí, nin traballar nunha multinacional impiden que sinta como un gaiteiro. E emocionase tocando, e emocionase falando de Galicia e do avó Emerio e daquela aldea da que un día partira. Fernando estivo nela e nunca esquecerá. Fun ali, bueno, son neto de Emerio. É neto de Emerio, sí. Bueno, entra na minha casa, a casa do teu avó é esa, e aí xa foi unha cousa así que acordei-me, non? Do meu avó, acordei-me do meu tío. E claro, ia chegar e conhecer a zona de onde eres e as músicas de onde eres, que para un gaiteiro non tem melhor que isso, non? Emocionaste un pouquinho falando de... Un pouquinho. Sabes que me resulta moi curioso? Por qué? Verás, comentábamos antes entre o equipo de Alalá que cando vimos a sitios como São Paulo, Habana ou Buenos Aires, nos encontramos con xente como a vos, que a veces decimos, carai, o mellor é que nós non valoramos todo o que temos. No, bueno, que é así tamén. Que eu, polo menos, non é porque... unha cousa é, non son... hai que ver a definición de galego, pero non son galego, nací no Brasil. Pero que, bueno... Tuvimos uma criação toda em algumas bases de trabalho, de estudar e tudo. E este acordo dos dois velhos. e aí te acordas do teu avô, como foi a vida, que não era fácil. E a verdade é que são coisas que não é somente... nascer num sítio, não, mas são coisas de vida, de educação, de costumes, de tudo isso, que é mais além de nascer num sítio. Yeah.
os de Alalá temos que confesar que non esperábamos vivir con tanta emoción esta visita a São Paulo. Quizáis porque, tontos de nós, pensábamos que no medio de tantos rañaceos Galicia non tería moito espacio. Pero teno. Teno no corazón, na imaginación e na música dos galegos que viven aquí. Eles mostraronnos sen pudores que en cada nota e en cada punto dunha muiñeira pode haber sentimentos moi profundos de alegría e ás veces tamén de tristeza. E tanto ten que soe na Coruña, no Xapón ou en São Paulo. Cando me dixeron, vas ir a Brasil, dixen, ben, eu quero aprender a bailar o samba. Así que, por favor, unhas nocións no, básicas. Un samba canzón máis lentiño, eh? Máis lentiño. Un samba lento. Tristeza non ten fin, felicidade sim. O elemental xa o sabemos, hai que mover aí o... Dos. Ten un certo parecido co picado, eh? Eso, co picado eso, da muñeira. Eso, e na ponta do... Eso. Taca, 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 ta, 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 ta. Non nos digades que esta imaxe non é impagable. Os rañaceos de São Paulo de fondo, unha peza recollida nunha aldea galega soando, interpretada polos maiores que un día emigraron e bailada por mozos brasileiros que son a imaxe máis evidente da mestizaxe cultural. Bailan, iso sí, con outro acento, con outro xeito. As mulleres ca cabeza erguida porque din que non queren mostrar ningún tipo de sumisión e os homes con alegría e con un punto exótico maravilloso. Si ata parece que temos o mesmísimo Che bailando unha jota. Eu acho que vai ser un programa moito bonito e moito bon. Vos veredes. Desde un piso 42, así é como vemos São Paulo. Realmente impresiona. Ata onde che dá a vista, só hai rañaceos. São Paulo non é unha cidade. É unha inmensa metrópole de aceiro e cristal. Con máis de 20 millóns de habitantes, 6 millóns de coches e unha das maiores flotas de helicópteros do planeta. Porque aquí é máis doado andar polo aire que pola rúa. Hai moitísima xente, moitos atascos, hai moito de todo. E o que non hai, impórtase ou fabrícase ou directamente invéntase. Dice do ano 29, o goberno brasileiro restringiu a entrada e a estadía de inmigrantes, tamén a dos galegos. Daquela o país non ía ben, e claro, aqueles galegos que axudaran a levantar a economía, aqueles emigrantes que axudaran a levantar a economía, pois empezaban a ser como unha carga. Algo parecido ao que está ocorrendo agora mesmo en Europa. En fin, o caso é que daquela moitos galegos foron expulsados. Outros decidiron marchar eles por o seu propio pé, e outros decidiron quedar. Os que quedaron eran homes e mulleres fortes, como a Dolores da Parte, por exemplo, que é unha muller que leva moitos anos traballando pola música, pola cultura, pola lingua galega, para que todo isto continue vivo para as seguintes xeracións. Xeracións como a de seu sobrinho Fernando, que é un gaiteiro un pouco galego, un pouco indígena, un pouco brasileiro. Con eles imos intentar descubrir a esencia desta cidade diferente. E imos intentar tamén buscar o repenique dunha muiñeira polo medio destes enormes rañaceos. Ola a todos, imaginadesvos vivindo nunha cidade onde viven 20 millóns de persoas? Si, a verdade é que é bastante difícil de imaginar, pero esta é a realidade na que viven, soñan, traballan, cantan e bailan os galegos que están aquí en São Paulo, en Brasil. São Paulo é un dos centros financeiros máis importantes do mundo, pero é tamén a cidade de Brasil a que emigraron máis galegos. Sempre fomos ben recibidos. Isto debe ser porque São Paulo é como un enorme puzzle feito con peciñas de todos os países do planeta. Pero tamén é certo que tras la crise...
Para facérmonos unha idea, nalgúns dos barrios de São Paulo vive máis xente que en toda Galicia. As rúas son un permanente fervedoiro. E xa debía ser unha cidade movida cando chegaron os primeiros galegos a finais do século XIX. Claro que desde aquela xa choveu e os emigrantes aquí pasaron por todo, polo bo e polo malo. Pero nunca perderon a súa cultura e a súa identidade. Eso percíbese moi ben no centro hispano-brasileiro. Aquí a música segue soando espontánea e alegre. E a través do grupo Lembranzas e Agarimo, traballan desde hai décadas para seguir manténdoa. Apréndenlles os nenos, ensinanlles as novas xeracións bailes e melodías que sen carballeiras, sen pulpeiras, aquí, no medio e medio do asfalto, teñen o mesmo sabor e o mesmo sentimento que na mesmísima romería de San Campio.